Bueno, pues este suizo o seu orixe é un conflito que fai máis de un ano, creo que recordar o 7 de abril en Alfageme, na planta, 15 días antes de entrar en concurso de acreedores, donde a propiedade Promalar pois trataba de quitar uns pagarés da empresa para a inmobiliaria, non? Nese momento os traballadores e as traballadoras estaban sin cobrar e entón se produce un jaleo, un altercado e os traballadores se concentraron dentro das instalacións administrativas e tal e chamaron a min para ver se podía botar unha man na solución do tema, non? Entón, se me acerquei ali a última hora, as 2 da tarde, e efectivamente os pagarés os había collido unha secretaria que manifestaba que tiña orden de leválos para as oficinas da inmobiliaria. Bueno, en ese tema eu participei con ela tratando de convencela, foi imposible. Ela se puxo moi nerviosa, empezou a insultarme, algúns traballadores a recriminaron, se produce un enfrentamento incluso físico no que ela golpeou a dúas compañeiras e posteriormente pois, ela presentou unha demanda de que a parte de presentar unha demanda de agresión hacia min, de insultos e tal, os dous porteiros vixilantes que estaban ali tamén, que non estaban cumplindo as súas funcións porque tiñan que estar na porta, fixeron un papel, lóxicamente, tanto ela como eles, de esbirros da propiedade, de Promalar, da familia Juan Lago, e entonces acusáronme de que, bueno, lle desapareceran os pagarés, lle desapareceran o bolso, bueno, posteriormente o bolso apareceu e, bueno, e aí se presentaron as demandas por parte dos vixilantes, dos porteiros e por parte dela, na que foi calificada no seu momento, pois, con roubo, con intimidación, con violencia, insultos, bla, bla, bla. E iso levou a que o día seguinte tuven que ir a comisaría, anteriormente eu tamén fixen unha demanda, pero me detuveron, me ficharon, lóxicamente, e estuve detido hasta que o abogado, pois, presentando o recurso ali inmediatamente, pois, salí en libertad, non? E dende esa época hasta agora, pois, bueno, foron discurrindo toda unha serie de cuestións que foron demostrando as falsedades destes tres personaxes, non? E, bueno, pois efectivamente entrou en concurso de acreedores, a familia, a propiedade, lle retiraron, por así dicir, a xestión por ineficacia, posteriormente os administradores concursales os condenaron a reingresar 11 millóns de euros por financiación ilegal extraídos da masa de Alfageme para a inmobiliaria Promalar e posteriormente, pois, bueno, tamén a inmobiliaria Promalar entrou en suspensión de pagos, non? A todo isto, bueno, con toda unha serie de acontecimientos que califica a esta familia, a estes gamberros da familia Lago, pois eu creo que se foi estendido tanto na administración como nas entidades financieras, etcétera, non? Bueno, e todo isto levou a que o fiscal pois e o xuíz, a xueza, en este caso encargada, pois modificar a calificación e o pasar a un xuízo de faltas. E nese xuízo de faltas acumulara, pois por así dicir, as acusacións contra min dos dous vixilantes porteiros e desa secretaria e tamén da acusación que se exercitaba tamén pola nosa parte das dúas compañeiras agredidas. Bueno, e hoxe, pois, efectivamente, un dos vixilantes a semana pasada retirara a súa, por así dicir, acusación hacia min, que en ese caso era insultos, non? Que fora inversa, por suposto, e hoxe outro vixilante o retiraba no acto do xuízo antes e a secretaria tamén retiraba, por así dicir, a imputación que se me facía ou a acusación, sempre cando tamén estas dúas compañeras o retiraran. Bueno, despois dunha valoración, ali as compañeras retiraron, que a mí non me gustou personalmente, pero bueno,
por recomendación do abogado, tamén un pouco comentando ali co secretario da Unión Comarcal, Serafín, pois entendían de que era mellor así, porque se demostraba que, vamos, a inocencia total miña e de que non era imputado absolutamente en nada, non? Bueno, esta foi a cuestión que eu creo que un mal sabor de boca meu é que o verdadeiro indutor, o xefe da operación, os gamberros reales, non estaban ali, que era a propiedade, e utilizaron estes tres, ou esta secretaria, estes dous homes, como esbirros, no? Como sicarios do seu procedimento. No? Eles dirixiron os tiros hacia min porque eu era o obxectivo, en representación da CIGA, claro, era o obxectivo fundamental, que foi o que puse encima na superficie, pois o intento de pelotazo urbanístico, de toda unha serie de xestións que querían facer a conta da industria conserveira, que desgraciadamente pois o centro de Vigo rematou, non? Agora, pois estamos na fase de tratar de un mes aproximadamente buscar algún comprador, se é posible, para o Chan de Vigo, para que cubra as indemnizacións ao 100% dos traballadores, os 45 días por ano, que ascenden aproximadamente a 8 millóns de euros, máis salarios, 8 millóns de euros, e pôr en marcha o que as plantas de Ribadumia e Vilaxoán, a través da oferta de compras a consolidada e aprobada por a Administración Concursal de Ribadumia e Vilaxoán. Bueno, con esta situación que se deu no IGAPE, que eu non vou a calificar, non? Pero que non me extraña tampouco, non me extraña dado o pelo do animal, ou dos animales, pois se está retrasando un pouco o que é a renegociación dos avales. Entón, nos emplazamos ao conselleiro de Economía e Industria de que isto ten que rematar, senón do contrario, pois nos vamos a mobilizar e hoxe aproveitamos para darlle un plazo de unha semana, senón do contrario nos vamos a mobilizar en Santiago frente a Consello de Economía e Industria denunciando a situación de parálise que se está a producir no IGAPE, mentras por outro lado el manifestaba que eso sí que na prensa se manexa ben, a parte da cobertura que lle dan, desgraciadamente, de que non hai nada paralizado e que está todo en marcha e que, bueno, que funciona perfectamente, non?